Hay que ser ruins para tratar como tratan os emigrantes retornados. Hay que ser ruins e ter afán recadatorio ilimitado contra os traballadores e traballadoras para dicir que o convenio hispano-alemá do 5 de decembro do 66, cando se refira ás pensións públicas cobradas na Alemanha, eximindoas de tributar do Estado español, só se refira ás pensións de quen foi empregado público. Son ruins e contumaces para esmagar e esmagarlle a vida aos máis febles. Algo así dicen no pleno da semana pasada e sentou mal na bancada do Partido Popular e algún hooligan púxome, como decía Curros Enríquez, nai que me deu como a nadie me vexa. Perdón, señores do Partido Popular, se sentíronse tratados insustamente ou se vos ofendín. Eu falaba da ruindade de Rajoy, de Montoro e das persoas que o sosteñen, apoian, aplauden destas institucións. Se ese non é o caso do Grupo Parlamentar Popular de Galiza, pido perdón de corazón por telos mesturados con xente tan ruín. Se cadra, expliqueime mal, ou o que sería peor, deixeime levar por presuicios cara a vostedes. Cando votemos esta moción, veremos se a indignación que vostedes transmitiron a través do seu voceiro era sincera ou era impostura. Porque eu sigo na mesma que no pleno anterior. Considero unha ruindade o espolio que se lle está a facer ás persoas que tiveron que emigrar e entregar os mellores anos da súa vida noutros países. En moitos casos, deixando atrás a familia, e en todos os casos, suando moi duro os cartos e dereitos que puderon acumular para pasar unha vellez tranquila. Se cada trabuqueime con vostedes porque vinnos mirar para outro lado e molestarse polas protestas dos afectados e polas iniciativas da oposición na defensa dos emigrantes retornados. A toda agora, para o Grupo Parlamentar Popular, que alguén defenda os cidadáns maltratados, sempre lle molestou e cualifica a oposición de demagoxia. Pero poden cambiar e poñerse de parte dos traballadores e traballadoras honrados como son os emigrantes retornados. Pero non nos digan que se achega con que Montoro cedera e trate os emigrantes retornados como os delincuentes fiscais da lista Falciani. Vostedes saben que non é xusto. Os emigrantes retornados non son delincuentes nin defraudadores. Non é xusto que os traten como a Rodrigo Rato e os outros 30.000 amnistiados do delito fiscal. Se é certo que o que se sentiron ofendidos pola miña intervención non pode ser que apoyen e defendan a lei do funil. Non pode ser que a boa xente apoye e defenda que a facenda pública sangre os que viven do seu traballo, xente traballadora, autónomos e pemes, e amnistía os delincuentes fiscais. A ruindade non é só de quen provoca directamente o dano e o sufrimento, quen colabora e consinte é igualmente ruín. Non pode sentirse honrada e boa persoa quen acepta co seu partido, co señor Núñez Feijóo e o señor Rajoy a cabeza, defrauda a facenda pública, cobre comisións ou agasallos. Non é honrado colaborar e amparar a cúpula do Partido Popular que cobraba soldos en negro, todos menos Esperanza Aguirre e Gallardón, polo que onte escoitábamos declarar a señora Esperanza Aguirre, mentre a xente traballadora de endobreiros a pequenos e medianos empresarios, a xente do común, sofre as consecuencias da crise e do espolio. Que non poden decir de que pagasen en negro a reforma da sede central do Partido Madrid e de que se pagara en negro a maior parte de moitas das campañas electorais para empoderarse nas institucións, incluídas as achegas en diñeiro do Partido Popular de Galiza ao Partido de Madrid. Poden sentirse dignos sendo parlamentarios dun partido tan podre, sexa PP ou PPDG. A xente normal, cando sabe estas cousas, sente moito noxio. Se cadra, algúns ou moitos de vostedes tamén son vítimas da corrupción, porque a corrupción propágase como un cancro e vostedes levan demasiado tempo convivindo coa ponzoña. Pero se así, espabilen e záfense canto antes da hormeta e colaboren en rexenerar as institucións. Presentei unha emenda a esta moción que vou a apoiar, porque creo que de xustiza, simplemente porque estou acostumada a comprobar como en este Parlamento se aproban iniciativas que nunca se levan adiante. Por lo tanto, o que pido é que se lle devolva o diñeiro cobrado indebidamente aos emigrantes retornados no presente ano fiscal. Por la miña parte, nada máis, moitas gracias e espero que o Partido Popular, por primeira vez dende que eu estou neste Parlamento, apoie os intereses da clase traballadora e dos emigrantes retornados. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario